Coincidindo co arranque do ano, o campus de Ourense celebra este martes e mércores unha nova edición das súas xornadas de portas abertas destinadas ao alumnado preuniversitario. Nesta ocasión son alrededor de 535 rapazas e rapaces de bacharelato, procedentes de 9 centros educativos da provincia e a contorna, os que teñen a oportunidade de pasar unha mañá coñecendo de primeira man as diferentes escolas e facultades, as instalacións universitarias e as posibilidades de futuro que teñen neste campus se deciden estudar nel unha titulación. Coñeceredes as nosas instalacións, que como veredes son unhas instalacións moi modernas, de vanguarda, con laboratorios de última xeración, edificios de senlleiros, para poder estudiar unha carreira como hai que estudiar. Coñeceredes todos os directores que ten os institutos, aquí se chaman decanos ou decanas, ou directores de centros tecnolóxicos, e coñeceredes as instalacións. Por que estudiar nun campus como, por exemplo, o campus de Ourense? Pois, primeiro, porque cando un estudia unha titulación universitaria é porque quere un futuro mellor. E as nosas titulacións, prácticamente casi todas, teñen un 100% de empregabilidade. Seguindo o formato de edicións anteriores, a actividade continuou con visitas guiadas a diferentes escolas e facultades do campus, tendo o alumnado que escoller entre realizar un itinerario polas titulacións do ámbito xurídico-social, humanidades e artes, ou polas do eido de ciencias e enxeñaría, segundo a modalidade de bacharelato que están cursando.